Diana, está... No está grabando. ¿Está grabando? No. Señores concejales, han llegado ustedes juntos al Palacio Municipal, hemos estado todos charlando en grupo. Si no es posible que haya un metro de separación, pues en algunos casos no lo habrá, pero han entrado todos juntos en el salón de plenos. Ben, moi bo día a todos e a todas os membros da corporación, o personal municipal que nos acompaña e o resto de compañeiros e compañeiras. Imos dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno e de inicio gardaremos 2 minutos de silencio perdón, polas dúas últimas víctimas da violencia machista debido a que non se gardará de xeito público nas portas do Concello, como é habitual, debido á situación extraordinaria que estamos a vivir. Así que solicito a todos que se poñan en pé para iniciar os 2 minutos de silencio. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Ben, enviamos tamén un saúdo a todos os xornalistas e as xornalistas que hoxe nos siguen a través do streaming debido a que este pleno se celebra a porta pechada polas medidas extraordinarias tomadas no día de onte, así como toda a cidadanía que nos sigue a través do mesmo modo do streaming. Hai un asunto único na orde do día, señor secretario.
Acordo da Corporación Municipal sobre os compromisos e os investimentos pendentes do Goberno do Estado na cidade da Coruña. Ben, o asunto único se corresponde coa solicitude de pleno extraordinario formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular. A dita petición e solicitude presentáronse diferentes enmendas por parte dos grupos municipais. Por parte da Alcaldía Presidencia, procedeuse a solicitar informe á Secretaría Xeral do Pleno que informa negativamente sobre a admisión destas enmendas, criterio que asume e comparte a presidencia desta corporación. Sen prexuízo do cal, o señor secretario fará unha breve exposición dos argumentos xurídicos e a motivación de dito informe para clarificarlo a todos os grupos municipais. Bo día. Realmente, sintetizado o informe de Secretaría, trátase dun suposto en que se celebra un pleno extraordinario a petición do grupo minoritario, da cuarta parte, polo menos, dos concelleiros. Entón, isto significa un procedimento excepcional por Ministerio da Lei respecto ao procedimento ordinario de celebración de sesións plenarias. A Alcaldía, de feito, perde a capacidade de determinar a orde do día, perde a capacidade de decidir se se celebra ou non, e aínda no caso de que a Alcaldía decidira non convocarlo, se convoca por Ministerio da Lei, como saben, por Secretaría se celebra, aínda sin presencia da Alcaldía e aínda sin presencia de quen o sustitúa, sempre que exista quórum presidido por a persona maior de idade. Quere dicirse que este tanto mecanismo extraordinario que foi introducido precisamente pola reforma de 1999 da Lei 7/85 de bases de réxime local para que non se seguira producindo, digamos, o impedimento a celebración de sesións extraordinarias, e a reforma legal que se fixo no 99 reflectiu precisamente o que a xurisprudencia viña con anterioridade xa delimitando frente, incluso considera como unha medida, digamos, de higiene democrática nos concellos. Dito isto, polo tanto, o dereito que se protexe, o dereito do grupo minoritario a que a súa proposta se traslada a un pleno e a súa proposta sexa obxecto de votación. E, polo tanto, entendendo que ese é o criterio do legislador, se trata dun procedimento arreglado que, ao meu xuízo, excepciona sobre o procedimento normal que operan os mecanismos, digamos, de carácter administrativo, de voto particular, de enmendas, etc., que se veñen utilizando. Neste caso concreto, ademais, o grupo peticionario na súa petición formulou expresamente que fora exclusivamente obxecto de debate e votación o que les sinalaban e, polo tanto, entendo que teñen o dereito a que a súa proposta se vote nos seus propios termos únicamente nesos. Ao mesmo tempo, o reglamento orgánico noso ten unha peculiaridade lóxica e correcta, que é que se votaría sempre unha emenda antes que a proposta de acordo que se formula. Isto significaría que se prosperase a emenda xa non se votaría o acordo do grupo propoñente, o cual, a meu xuízo, é contrario ao criterio da lei. E quero significar que isto xoga hoxe a favor dun grupo político determinado, pero mañá pode xogar a favor de outro, de forma que nunca vexa desvirtuada a súa petición de celebración dun pleno extraordinario e trata, en último extremo, de garantir que o grupo decidiu que se votase nos termos en que formulou unha proposta se efectúe. Moitas grazas, señor secretario. A vista do informe que se emitiu por parte da Secretaría Xeral do Pleno, a Presidencia acorda non admitir a trámite as enmendas presentadas e que o debate se atinxa os termos estrictos nos que se fai a solicitude de pleno extraordinario. Pasamos xa ao debate. Ten un primeiro turno breve, señor Rodríguez, para a motivación da solicitude do pleno e a partir de aí haberá unha quenda de 8 minutos por cada grupo municipal e unha segunda quenda, conforme ao regulamento, de 4 minutos que non excederá do 50% da primeira quenda. Señor Rodríguez, ten a palabra. Ben, moitas gracias, señora alcaldesa. Bo día a todos os compañeiros de corporación, tamén aos traballadores municipais e a aqueles que nos están a seguir pois ben a través de streaming ou mesmo neste salón, pero, bueno, con respecto, como decía a alcaldesa, ás medidas acordadas no día de onte. Nesta primeira intervención voume limitar a intentar xustificar cal é o motivo que levou ao Grupo Municipal Popular a solicitar a celebración deste pleno. Os investimentos e actuacións do Estado son fundamentais para que a Coruña sexa de novo líder e referencia no noroeste peninsular, mediante accións que teñan unha clara influencia no emprego, na economía e na industria da cidade. No ano 2019, o Goberno de España presentou un proxecto de orzamentos do Estado
discriminatorio para a nosa cidade e para Galicia. Uns orzamentos nos que Galicia había recortado os fondos para investimentos nun 18%, mentres en Cataluña, por exemplo, crecían un 67%. Eran os orzamentos dos 67 euros menos para cada galego e 93 euros máis para cada catalán. Os orzamentos no que os investimentos para a nosa cidade eran 0 euros. Este proxecto foi, afortunadamente, rexeitado polo Congreso, cos votos en contra dos deputados galegos e coruñeses do Partido Popular, a pesares do voto a favor dos deputados galegos e coruñeses socialistas e dos de Podemos e Marea. Os importantes recortes para a Coruña reflectíronse na ausencia de recursos para as necesidades ferroviarias como a conexión co porto exterior de Punta Langosteira ou a mellora do tren entre a Coruña e Ferrol ou entre a nosa cidade e Lugo. Tampouco se incluían investimentos en estradas con proxectos en elaboración ou xa rematados como a remodelación de Alfonso Molina, o Vial 18, a ampliación da Ponte da Pasaxe ou a Cuarta Rolda. Todas estas actuacións, polo contrario, están incluídas nos orzamentos do Estado de 2018 elaborados polo Goberno do Partido Popular e que está aínda vixente, cuxo reparto plurianual non foi respectado polo Goberno socialista nese proxecto de 2019, salvo a regeneración da Ría do Burgo, pero que tampouco foi licitada a día de hoxe. Creíamos e creemos que ante esta situación a nosa alcaldesa debería tomar cartas no asunto e exixir ao Goberno do Estado, máis sendo do seu partido, o que se nos debe. Pero a señora Rei leva 9 meses no cargo e non nos consta que se teña reunido con ministerio algún para exixir a execución destes investimentos e compromisos pendentes coa cidade. A Coruña non pode esperar máis por uns investimentos que xa deberían estar ben en execución, ben algún mesmo finalizado. Ao ter o Goberno do Partido Popular redactados os proxectos e consignada a dotación e proxección presupuestaria que foron, insisto, paralizados ou adiados polo presidente Sánchez. O Goberno socialista tamén discriminou a nosa cidade ao condonar a débeda de 300 millóns de euros ao Porto de Valencia e non facer o mesmo co da Coruña. E os usuarios da AP9 seguimos a sufrir subidas de tarifas nun corto espazo de tempo que se repetirán, ademais, nos vindeiros 18 anos, sen descontos, ademais, por usuarios frecuentes. Polo tanto, entendemos que tamén é necesario actuar para mitigar ese doble agravio. Todas estas actuacións teñen que estar recollidas nos orzamentos do Estado para 2020. Non comenzaron aínda a súa tramitación. É o momento, polo tanto, de reivindicar o que se nos debe, porque cando o proxecto de orzamentos do Estado xa estea listo, será xa demasiado tarde. Doutra banda, Galicia demanda medidas efectivas tamén urxentes que rebaixen o prezo da electricidade para as empresas electrointensivas. A Xunta presentou alegacións acordadas cos traballadores e cos gobernos de Asturias e Cantabria ao novo estatuto. Este é un problema que afecta a máis de 5.000 familias galegas, moitas delas na nosa cidade e o seu entorno, que ven un claro perigo de perder os seus empregos. Para rematar, é necesario que o Goberno do Estado cumpra a lei e faga efectivo ás corporacións locais, entre elas a nosa, o ingreso do IVA correspondente ao mes de decembro de 2017, o igual que a débeda de 200 millóns á Comunidade Autónoma Galega. No pleno pasado, do mes de febreiro, aprobouse unha moción de Marea Atlántica, que foi apoiada por este grupo, instando a alcaldesa a convocar un pleno sobre os compromisos e os investimentos incumplidos polo Estado. Este pleno non foi convocado e polos que poidemos escoitar no pleno de marzo non se ia convocar. Neses 9 meses, a nosa alcaldesa non a escoitaron en Madrid porque, insisto, non nos consta que teña visitado ningún ministerio. E neses 9 meses, o Goberno de España non investiu nin un só euro na cidade. É duro dicilo así, pero a Coruña non existe para Sánchez. Non existiu nos 2 anos de goberno de Sánchez. Non falamos xa dos últimos 5 meses, senón de 21 meses, casi 2 anos de goberno socialista. Estaríamos encantados que vostede, señora Rei, liderara esta reivindicación, pero dado que non o fixo, o Partido Popular si vai cumprir coa súa obriga e vai recoller esa bandeira. Por iso, presentamos esta solicitude de pleno extraordinario sobre os investimentos e compromisos pendentes do Estado na nosa cidade que acabamos de explicar, para que a alcaldesa de todos vaya a Madrid coa fortaleza que dá o respaldo que confiamos obter tamén de todos, de toda a corporación. Por lo tanto, máis nada nesta intervención inicial para justificar o porqué da necesidade deste pleno. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rodríguez. Iniciamos o turno de debate. Ten a palabra a señora Martínez por Ciudadanos.
Ben, moi bons días a todos os presentes neste salón de plenos e hoxe, especialmente aos que nos siguen por internet, por streaming, trátase de non contaxiarnos e de non contaxiar aos outros e así evitar colapsar o sistema sanitario. Por iso, grazas polas medidas tomadas, grazas pola responsabilidade, é momento de aplicar a máxima responsabilidade colectiva e individual. Ante a celebración deste pleno extraordinario, unha vez máis, e todas as veces que faga falla, desde Ciudadanos defendemos e apoiamos a exixencia de pedirlle ao Estado o que lle corresponde a esta cidade. Unha cidade tremendamente castigada polo, podíamos dicir perfectamente, abandono institucional a nivel nacional, pero non agora, nin hai uns meses, nin hai 4 anos. Trátase dun abandono que ven xa dende hai moito tempo. Un exemplo é que levamos esperando por un acceso digno a Alvedro dende que Josep Borrell era José Borrell e a Coruña era La Coruña. Moitos avanzou daquela en debates estériles e moi pouco en infraestructuras útiles para os cidadáns. Refírome ao anuncio que facía no ano 1995 o daquela ministro de Obras Públicas e Fomento, Borrell, comprometéndose a construir un enlace entre a actual AP9 e Alvedro. O titular de prensa, tras a súa visita a Coruña, dicía José Borrell considera unha asignatura pendiente o enlace da AP9 e Alvedro. A súa visita, por certo, era para a inauguración da terminal de Alvedro, que hoxe está, 25 anos despois, a máis do 100% da súa capacidade. 25 anos máis tarde tamén a Coruña segue agardando por ese enlace. 25 anos nos que pasaron gobernos de todas as cores, así que culpas hai para todos. Pero agora o que está claro en 2020 é que todos somos conscientes da necesidade destas infraestructuras para o crecemento económico da nosa cidade. As inversións públicas pendentes con Coruña debemos exixírllelas todas as veces que sexa necesario mediante todos os mecanismos posibles, xa que o Goberno central ata agora só engade dúbidas sobre as posibilidades de execución destas inversións e ningún compromiso. É necesario exixir que inclúan nos orzamentos xerais do Estado de 2020 as partidas presupuestarias destinadas á parte do AEDIF para a estación intermodal, o vial 18, a cuarta rolda, a reforma da avenida Alfonso Molina, o tren de cercanías, a ampliación da terminal de Alvedro con 2 novos fingers, a cidade das TIC, a rexeneración da Ría do Burgo, a pasarela de Pedralonga. Propuxéronse estes asuntos en mocións anteriores neste pleno de Marea e do Bloque, en plenos anteriores, e as dúas mocións demos o noso apoio e o volveremos a facer agora coa petición deste acordo. Respecto ás actuacións a realizar, voume parar en dúas en concreto, na do Porto e na da AP9. Vostedes saben que coa situación actual non se pode condonar a débeda mentras non se cree un consorcio ou ente similar ao de Valencia. O sensato é a petición dese compromiso para crear ese ente público e a busca de solucións financeiras á débeda contraída pola autoridade portuaria, como pode ser liberala, a actualización dos convenios urbanísticos ou aportacións económicas doutras administracións. O enlace ferroviario ao porto exterior de Langosteira é urxente para poder dar saída á carga e descarga de graneles que segue operando nos peiraos interiores. Sen embargo, onte soubemos que non se vai financiar esta conexión ferroviaria baixo o acordo entre Puertos del Estado e o ADIF, firmado en 2018 de momento, onde se establecería unha financiación con fondos non procedentes da autoridade portuaria, como así avanzou o seu presidente, senón con fondos europeos que terán que esperar a ser solicitados na convocatoria do vindeiro ano. O ADIF di que, debido ao estado actual do proxecto constructivo da liña férrea, non se puideron pedir os fondos europeos por non estar terminado. Exiximos daquela esa partida económica nos orzamentos xerais do Estado necesaria para licitar este proxecto. Convocar a Comisión de Seguimento e Coordinación da Execución do Convenio Urbanístico aprobado en 2004 e que contempla a cláusula 8ª do denominado Convenio para a Reordenación Urbanística de determinados terreos do actual Porto da Coruña e da Estación de Ferrocarril de San Diego, vinculada á mellora da estrutura urbanística da cidade e á construción das novas instalacións portuarias en Punta Langosteira, é outra vía para intentar avanzar na coordinación de todas as actuacións necesarias para a reordenación urbanística que o convenio proxecta, aínda que esta comisión, segundo o artigo 8º, é competente especificamente para coñecer e discutir as solucións urbanísticas que o Concello propoña para o avance do Pexón, o cal foi aprobado posteriormente en 2013 e, efectivamente, en 2014 realizáronse modificacións nos documentos de planificación portuaria. Propoñen tamén nos acordos revisar neste ano 2020 o Real Decreto 1733/2020
2011 para a amortización vía orzamentaria das obras executadas na ampliación da AP9 para evitar os incrementos de tarifas e aplicar bonificacións aos usuarios diarios. Compartimos crear esas bonificacións, pero como xa temos dito máis dunha vez, gustaríanos tamén exixir a Audasa unha maior transparencia ás contas reais, porque os incrementos de tarifas do 30 de outubro de 2018 son consecuencia do acordo para modificar o contrato de concesión positivado nese decreto e onde nesa norma se acorda entre a Administración e a Audasa que esta última, Audasa, poda aumentar as peaxes. Consultando un informe ao respecto do doctorando da Universidade da Coruña, José Antonio Blanco Moa, neste informe, feito a finais do ano pasado, do 2019, se chega á conclusión de que na polémica ampliación da autopista levada a cabo mediante ese decreto é criticable a escasa transparencia que existe ao respecto ao aumento da retribución da Audasa, xa que se acordou un incremento extraordinario de tarifas nos percorridos con pago directo polos usuarios da autopista AP9 en todos os seus treitos, do 1% anual acumulativo durante 20 anos, e que a ampliación da autopista AP9 e os a maiores gastos de conservación e outros derivados daquela ampliación da autopista entenderase alcanzada no momento no que o valor capitalizado das variacións anuais dos fluxos de caixa se faga nulo a unha taxa do 8%, momento a partir do cal deixarán de aplicarse os incrementos extraordinarios de tarifas que se establezan neste convenio. Nembargantes, en ningún momento se xustifica o porqué dese aumento do 1%, nin a taxa do 8% que semellan variacións a tanto alzado. Este estudio analiza tan só se a modificación do contrato de concesión cumpriría ou non coas limitacións legais existentes para as modificacións non previstas nos pregos do contrato. Sobre isto, púidose concluir a exixencia dun incremento do límite cuantitativo que establecían o artigo 92 da Lei de Contratos do Sector Público de 2007, onde se indica que as modificacións non poden igualar ou exceder en máis ou menos o 10% o prezo da adxudicación do contrato. Salvo error do autor, non consta información pública do prezo de adxudicación do contrato, polo que se tomou o seu valor contable recollido nas contas anuais da Audasa. E fíxense que, analizando esas cifras, se observa que se incumpre significativamente o límite do 10% do prezo da adxudicación do contrato. E aínda que se tratou de subsanar na cláusula quinta do convenio entre a Administración Xeral do Estado e a Audasa, aprobado por medio do Real Decreto 1733/2011, estamos ante unha modificación que, ao entender deste experto doctorando, adolece de vicios xurídicos que determinarían a súa nulidade. Ante este atropelo co beneplácito dun convenio escuro co Goberno, apoiamos que se apliquen todos os descontos e bonificacións necesarias mentres ese abuso tan grave non poida ser tratado nos tribunais. Continúo despois. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, transmito o noso saúdo aos membros da corporación e ao persoal do Concello, e tamén o persoal dos medios de comunicación e o público que está a seguir este pleno por streaming. Un pleno extraordinario, pero que ademais se celebra nunhas circunstancias extraordinarias e, polo tanto, comprenderán que é difícil centrarse en asuntos distintos do asunto que hoxe en día acapara a atención e a preocupación da cidadanía. Pero, en calquer caso, vouno intentar. Entrando en materia, o pasado 12 de novembro, celebramos un pleno extraordinario cun único asunto na orde do día. Instar a Xunta de Galiza a atender as demandas da Corporación da Coruña e a incorporalas aos seus orzamentos para 2020 no trámite parlamentario. Ben, entre aquel pleno e o de hoxe hai varias diferencias. Hai unha diferencia previa, as que vou enumerar, e é que naquel pleno foi posible que distintos grupos transaccionásemos unha proposta de acordo. Hoxe, en cambio, non. Pero máis alá disto, a primeira diferencia é que o Partido Popular non gustou daquela solicitude de convocatoria. Non tiña ningún interese en que a celebración daquel pleno se sustanciase e se polo Partido Popular fose, aquel debate teríase despachado en 5 minutos. A segunda, aquel pleno convocouse cando o Goberno da Xunta xa presentara un proxecto de orzamentos. En aquel proxecto, necesidades básicas da nosa cidade estaban desatendidas.
moitas delas relativas a corrixir as consecuencias dos recortes nos centros sanitarios da nosa cidade. Fronte ás políticas de recortes, creo que a crise do coronavirus demostra ás claras a importancia de ter un sistema sanitario público, eficaz, potente, total e absolutamente blindado. E a terceira diferencia é que os acordos adoptados naquela sesión foron desatendidos polo Partido Popular. Os seus deputados no Parlamento galego, incluídas as deputadas e deputados coruñeses, no trámite parlamentar votaron en contra das emendas que asumían aquelas demandas do Concello da Coruña. Froito diso, nos vixentes orzamentos da Xunta de Galiza, o investimento por habitante na Coruña é case a metade do investimento por habitante no conxunto de Galiza. Agora, en cambio, o Partido Popular ten presa porque o Concello se pronuncie sobre os compromisos e investimentos pendentes do Goberno do Estado, pese a que non hai aínda un proxecto de orzamentos. Agora, que vostede xa non goberna no Estado, e despois de que o señor Núñez Feixóo convocase eleccións autonómicas para o próximo 5 de abril. Agora, toca poñerse en modo reivindicativo. É unha mágoa que non se lles acordase antes. Miren, na exposición de motivos falan dos orzamentos xerais do Estado de 2018, os últimos elaborados polo Goberno do Partido Popular, como se a execución e o cumprimento das súas previsións plurianuais garantise a atención ás demandas da cidade. Non saben que neses orzamentos o investimento na Galiza e na Coruña é o segundo máis baixo dende 2004. Por primeira vez en moitos anos, o investimento no noso país baixa 2.000 millóns de euros. Mágoa que non se acordasen antes da condonación da débeda do Porto Exterior ou dunha solución ás industrias electrointensivas. Perdemos 7 anos e medio preciosos, os 7 anos e medio dos sucesivos gobernos Raxoi. Mágoa que non se acordasen durante os 7 anos e medio do goberno Raxoi da rexeneración da Ría do Burgo ou da modernización das liñas ferroviarias que nos unen con Ferrol e Lugo ou do acceso ferroviario ao Porto Exterior. Miren, o BNG sí se lembrou e todas estas cuestións están incluídas nas condicións que puxo o BNG para facilitar a investidura de Pedro Sánchez. Mágoa que non se acordasen durante os 7 anos e medio dos sucesivos gobernos Raxoi da AP9, porque o BNG sí se lembrou. Vostedes chegan tarde, señores do Partido Popular. Vou ler textualmente. Incluir a AP9 nos esquemas de compensación para a rebaixa de peaxes que se poñan en marcha para as concesións de longo prazo aínda vixentes, garantindo como mínimo a bonificación do 100% da peaxe para os usuarios recurrentes, 2 veces ou máis ao día, tanto particulares como profesionais, durante todos os días da semana. Compromiso de eliminar durante a legislatura o impacto nos usuarios da AP9 do incremento extraordinario acumulativo durante 20 anos contemplado nos reais decretos 1733 de 2011 e 104 de 2013 e as súas adendas e desenvolvementos posteriores. Fin da cita. O que vostedes propoñen hoxe coincide no sustancial co incluído no acordo de investidura suscrito en Madrid entre o BNG e o PSOE que acabo de ler textualmente. Non só iso, tamén está incluído nese acordo aprobar no Congreso dos Diputados a proposición de lei do Parlamento de Galiza para a transferencia da AP9 ao longo do ano 2020. Vostedes, en cambio, esquecéronse desta demanda na proposta de acordo que hoxe presentan a debate e votación. Quizá o motivo do esquecemento foi que en Madrid, no seu momento, o goberno Raxoi vetou a tramitación desa proposición. Ou se cadra a razón é que a presidencia de Núñez Feixóo vai rematar co extraordinario récord de non ter acadado unha soa transferencia para Galiza durante 11 anos. Porque o problema, señores do Partido Popular, é que vostedes se poñen agora en modo reivindicativo despois de estar durante 7 anos e medio en modo sí buana, convertendo a Xunta de Galiza nunha vulgar delegación do goberno Raxoi.
E o que menos necesita Galiza é que a Xunta se converta nos vindeiros 4 anos de novo nunha delegación, sexa unha delegación do goberno de Pedro Sánchez e Pablo Iglesias, sexa unha delegación ao ditado de Pablo Casado ou Cayetana Álvarez de Toledo. Miren, señores e señoras do Partido Popular, o problema é que o seu discurso é un discurso de quita e pon. Un discurso de quita e pon en función de se falan aquí ou se falan en Madrid, un discurso de quita e pon en función de se gobernan no Estado ou están na oposición. O BNG, en cambio, non ten esas ataduras, porque a nosa única atadura é defender os intereses de Galicia e da Coruña, goberne quen goberne en Santiago ou goberne quen goberne en Madrid. E porque non temos esas ataduras, pese a todo, imos votar a favor. Coincidimos con pequenos matices coas propostas incluídas na parte resolutiva, por moito que pensemos que vostedes non teñen credibilidade para presentarse agora como campións das reivindicacións perante o Goberno central. Iso sí, presentamos inicialmente unha emenda que propoña a inclusión de 3 novos puntos, demandar a transferencia da P9, estudar posíveis compensacións tarifarias ás comunidades produtoras excedentarias de enerxía eléctrica para abaratar a factura da luz actuando sobre o custo do transporte, de forma que se compensen os custes sociais e ambientais producidos, e demandar a devolución ou cesión gratuita dos terreos e instalacións de titularidade estatal actualmente en desuso ou infrautilizados. Hoxe a mañá tivemos coñecemento do informe do secretario xeral, segundo o cal, neste pleno non cabe a presentación de emendas. En calquer caso, deixamos constancia na nosa intervención dos puntos que propuñamos incluir, pois consideramos que son tamén importantes para a cidade e sobre algún xa se pronunciou e votou favorablemente este pleno, mas en calquer caso reiteramos que votaremos, pese a todo, a favor desta proposta de acordo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Membros da corporación, xornalistas, persoal municipal, veciños e veciñas que nos seguen hoxe de maneira forzosa a través de internet. Bo día a todos e a todas. Antes de entrar no debate que hoxe nos convoca, a falta de compromiso reiterada do Goberno do Estado coas necesidades e coas capacidades desta cidade e da súa área metropolitana, querería dicir un par de cousas ao fío da actualidade do asunto que seguramente ocupa as nosas cabezas mesmo cando estamos debatendo sobre outra cousa. En primeiro lugar, en nome deste grupo municipal e do conxunto da Marea Atlántica, quero aproveitar esta intervención para enviar unha mensaxe de gratitude e recoñecemento e trasladar tamén azos, solidariedade e toda a nosa comprensión nun momento difícil aos profesionais e ás profesionais que estes días traballan na primeira liña de defensa fronte á pandemia do coronavirus. Non só me refiro ao persoal médico, senón a todas as persoas, sen excepción, que sosteñen coas súas propias mans o noso sistema sanitario de coidados e as nosas infraestructuras de investigación e produción científica, facéndonos, sen dúbida, menos vulnerables. Sabemos que traballan con menos recursos dos necesarios e que foron vítimas nos últimos anos, especialmente en Galicia, de políticas austericidas que precarizaron e debilitaron servizos esenciais para o sostemento da vida. Nunha etapa negra, recordemos, que inaugurou a submisión de Zapatero a Alemanha e continuou con verdadeira paixón neoliberal o señor Mariano Rajoy. Gustaríame saber que pensan hoxe aqueles que se escandalizaban cando Xosé Manuel Beiras advertía de que os recortes mataban. En segundo lugar, quero aproveitar tamén para trasladarlle ao Goberno municipal a plena disposición da Marea Atlántica a cooperar na xestión desta crise. Ben sei que as competencias municipais en materia sanitaria son prácticamente nulas, pero creo que todos e todas aquí neste salón de sesións somos conscientes de que as consecuencias sociais desta pandemia van ser severas e que se van prolongar máis alá do custo inmediato en vidas humanas. Veñen tempos difíciles para as persoas máis vulnerables. Gustaríame pensar que non se van repetir as receitas da gran recesión de 2008, pero, lamentablemente, non teño ningunha razón de peso para pensar que vai a ser así. Mais ben todo o contrario.
Tempo haberá para avaliar a xestión que está a facer o presidente Sánchez desta crise, non é o momento, pero a batería de medidas presentada esta semana é insuficiente e reitera erros do pasado recente. Basta comparar o que se prevé destinar ao rescate de empresas co que se dedica a paliar o efecto inmediato das medidas de emerxencia nas familias con máis dificultades para facerse cargo, por exemplo, do peche das escolas. E que dicir de Europa? Os que sentimos vergonza ao ver a implosión totalitaria do proxecto europeo na fronteira grega, volvemos sentir vergonza ao escoitar onte mesmo a ministra Calviño xustificar a súa negativa a unha resposta coordinada, social e solidaria dos Estados membros. Dito isto, como introdución, señora Rei, creo que hoxe non deberíamos estar aquí. Non quero dramatizar, pero este pleno non debería estar a celebrarse nun momento de emerxencia como que estamos a vivir. Este pleno hoxe, e digo con todo o respecto, é unha frivolidade. Unha frivolidade que podía terse evitado, que vostede podía ter evitado. Solicitámolo públicamente o 27 de xaneiro e non quixo convocalo. Reiterámolo por rexistro varios días despois e tampouco quixo atender a petición. Convertémolo nunha moción, recibimos o apoio maioritario deste pleno o pasado 6 de febreiro e tampouco a vostede lle pareceu razón suficiente. Resultado? Este. Hoxe, en plena emerxencia, cando deberíamos limitar a actividade corporativa a asuntos de verdadeira entidade, cumprindo as instruccións das autoridades sanitarias, a poucos días do inicio dunha campaña electoral incerta, aquí estamos, debatendo a iniciativa do Partido Popular sobre o que nin sequera o Partido Popular foi quen de facer dende a Moncloa nos últimos anos. Confiar na Coruña e darlle a esta cidade o que necesita para que esta cidade faga algo moi simple, que é exercer o seu papel, o seu liderado en Galicia. Dicíamos no último pleno que había mocións oportunas, mocións oportunistas e mocións do Partido Popular, e é certo, e podo reiteralo hoxe aquí, pero a min que o Partido Popular trate de tirar partido deste asunto me parece o normal. O que non me parece tan normal é que lle deamos gratuitamente a oportunidade de facelo. Estamos en marzo. Non hai orzamentos xerais do Estado. Até agora, dende que o solicitamos por primeira vez, a razón de maior peso para non convocar este pleno era que non era o momento, porque había que agardar a que houvese un proxecto de orzamentos do Estado que puidésemos debater. Onte mesmo o presidente falaba xa de impulsar uns orzamentos de emerxencia. Non sei se é que tampouco agora, nun momento de emerxencia, cando se está a prever o impulso duns orzamentos xerais do estado de emerxencia, tampouco é o momento de debater aquí o que eses orzamentos, sexan de emerxencia ou non, deben prever para a cidade da Coruña. Eu creo que, digámolo ou non, creo que tamén nestes días é convinte efectivamente manter e transmitir serenidade e tranquilidade, sabemos que as consecuencias sociais do que estamos a vivir van ser serias e se van prolongar. Se vai destruir emprego e vai haber que reforzar as axudas que a xente, nomeadamente a máis vulnerable, vai necesitar para recuperar unha situación que xa non recuperou tras a crise anterior. Van ser necesarias medidas de rescate social e medidas de reactivación económica da Coruña. E todos os proxectos que están relacionados nesta iniciativa do Partido Popular e que poderían estar relacionados con pequeños matices na iniciativa de calquera dos grupos desta corporación son tamén medidas de reactivación económica que se lle deben a esta cidade dende hai moito tempo. Non me vou estender porque son coñecidas por todos e por todos. Hai nas directas, caso das que se propoñen para o mantemento dos 5.000 empregos nas empresas electrointensivas, hai nas indirectas como as que teñen que ver con grandes infraestructuras de cidade ou con grandes proxectos de transformación urbana que tamén xerarían riqueza e oportunidades, como é o caso dos peiraos interiores. Nós tamén imos votar a favor, habería matices se puidésemos debater, se puidésemos dialogar, se puidésemos negociar, se puidésemos transaccionar, faríamos matices, pero imos votar a favor porque estamos de acordo no fondo da cuestión. Lamentamos que non se poidan votar as nosas emendas a esta iniciativa, que paso a relacionar brevemente. Propoñíamos engadir 4 puntos. O primeiro, ceder gratuitamente ao Concello da Coruña os terreos do Ministerio de Defensa que estean desafectados ou se desafecten no futuro para evitar que se repitan situacións como a que se está a dar no campo da Estrada.
regular o mercado do aluguer para evitar os prezos abusivos que privan do dereito a un teito digno a unha parte da nosa veciñanza e incrementar os fondos destinados ás políticas públicas de vivenda, ceder gratuitamente o antigo cárcere provincial ao Concello da Coruña para o seu uso público e prever nos orzamentos xerais para 2020 fondos suficientes para a rehabilitación integral do inmoble, e a que, a tal hora, a vista da situación, nos parece, ou nos parecería, a máis importante, impulsar as modificacións normativas que sexan necesarias para que, en exercicio da autonomía local, os concellos, como o da Coruña, que cumpran cos obxectivos de endeudamento e estabilidade orzamentaria, poidan dispoñerse en restriccións da taxa de reposición de efectivos e decidir libremente e sen inxerencias o destino do seu superávit, sen máis limitacións nin tutelas por parte da Administración Xeral do Estado. Remato, non imos cuestionar os fundamentos xurídicos do informe do secretario, pero sí a improvisación permanente que nos leva a saber onte pola tarde que non íamos poder hoxe debater e votar emendas e a ter un informe hoxe a media mañá, inmediatamente antes da convocatoria do outro pleno extraordinario, a continuación deste pleno extraordinario. Creo que cando se quere garantir o debate e a participación democrática no pleno se atopan maneiras de facelo. O voceiro do Bloque Nacionalista Galego recordaba o que fixemos cando solicitamos o pleno extraordinario sobre os orzamentos da Xunta. Aí sí, creo que os convocantes puxemos da nosa parte para que todos os grupos tivesen a oportunidade de facer as súas achegas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Es necesario que haya no solo diálogo fluido con Madrid, sino también un compromiso serio con A Coruña. Con Sánchez tenemos la garantía de ese compromiso. Sé que Sánchez me escucha. Estas declaracións fixoas en campaña Antón, candidata socialista. 9 meses despois, a candidata e a alcaldesa, Sánchez segue sendo o presidente do Goberno e a Coruña segue sen investimentos. Señora alcaldesa, Sánchez non a está a escoitar. Nin el, nin ninguna das súas 22 ministras e ministros. A Coruña non existe nin para Sánchez, nin para o seu Goberno, nin para o PSOE, nin para os seus apoios. Semella que Sánchez non tivo tempo para licitar ningún investimento na cidade, pero si o tivo para atrasar a chegada do AVE ata 2022, para levarse a forza logística operativa a Sevilla, para pecharnos unha unidade de tratamento postal de correos, para sentenciar Meirama e As Pontes e para condenar ao peche a industria electrointensiva. Xa que logo solicitamos este pleno para exixir todos xuntos ao Goberno do Estado que asuma os seus compromisos. Por que agora? Por 3 razóns fundamentais. Primeiro, porque os coruñeses levamos case 2 anos en noticias do Estado. Non é certo que o Goberno de Sánchez só leve 50 días. Sánchez leva como presidente do Goberno dende xuño de 2018. Hai xa 21 meses. Vamos para 2 anos. En eses 21 meses, nada na nosa cidade. Veu a recoñecer vostede o que todos sabíamos, que Galicia e a Coruña leva 2 anos en Goberno do Estado. A única administración que está a facer obras na cidade, allea a este Concello, é a Xunta de Galicia. No pleno de febreiro aprobouse unha moción de Marea apoiada por este grupo, na que se instaba ao Goberno municipal a convocar un pleno extraordinario para falar deste tema. Non o convocou, e insisto, no anterior pleno ordinario quedou claro que non o ia convocar. Dado que o reglamento non o permite, non nos quedou máis remedio que obrigar a que o convocase. Falan de solicitude electoralista, pero é que este pleno podía e debía terse celebrado, convocado pola súa alcaldesa, hai semanas. Pero non o convocou para que non lle votasen en cara a falta de compromiso do Goberno socialista de Sánchez. Logo, quen actuou ou quen está a actuar de forma electoralista? Houbo unha moción en xaneiro, outra en febreiro, preguntouse en marzo. De quen a culpa de que os estemos a falar aquí desto? A segunda razón é que se están a xestar os orzamentos do Estado. Non podemos esperar a que estean redactados como tamén ten declarado a nosa alcaldesa. Sería tarde. Lembremos o que ocorreu cos orzamentos do 2020. E esa, precisamente, é a terceira razón. Se non alzamos a voz, Sánchez repetirá o desprezo. Discriminaranos, como cando perdoou a débeda ao Porto de Valencia para negarse a facelo de modo análogo na Coruña. Discriminaranos como cando aproba descontos nas autopistas rescatadas e non fai o mesmo Galicia. Discriminaranos como cando aprobou en funcións licitacións millonarias noutros concellos e ningunha na nosa cidade. Discriminaranos como cando, en lugar de ceder o chan e edificios de defensa, véndeos e poxa
empoxa mal as peticións unánimes do Pleno, mentres o Goberno do PP cedeu no seu día gratuitamente, no seu día, chan e edificios ao Concello por valor de case 20 millóns de euros. Aos ministerios, señora Rei, hai que ir antes de que se tramiten os orzamentos. Para conseguir investimentos hai que salir do confort do Palacio Municipal, subir o avión, remangarse, pisar os ministerios e exixir. O alcalde de Vigo, do que non somos sospeitosos de admiración, xa estivo no despacho do ministro Ábalos para falar e reclamar a nova autovía de Porriño. Necesitamos eses investimentos porque son vitais para as nosas empresas. Máis aínda se temos en conta que somos a única cidade onde está a subir o paro en xeral, onde subiu o paro en xeral e o femenino en 2019 e no que menos está a baixar neste ano 2020. Solicitamos este pleno no que pedimos a toda a corporación que se dea o apoio ao documento con 6 puntos no que se recollen 17 compromisos para asumir por Sánchez. O primeiro, a inclusión nos orzamentos do Estado por ano 2020 de partidas para licitar actuacións pendentes, como, por exemplo, o Vial 18. No orzamento do 18 do PP había 18 millóns no proxecto que pensaba perpetrar o PSOE en 2019, 0 euros. A ampliación do Ponte do Pasaxe, 1 millón nos orzamentos do PP para o proxecto, que o PSOE deixaba en 600.000 no seu proxecto de 2019. A pasarela de Pedralonga e a remodelación de Alfonso Molina, 13,8 millóns nos orzamentos do 18 que o PSOE deixaba en 1,1 millón no 19. A cuarta rolda conectada cos polígonos, 27 millóns nos orzamentos do 18 co PP que os PSOE deixaba en 100.000 euros en 2019. Estas son imprescindibles para a nosa cidade en clave local e en clave metropolitana para que se complementen con actuacións que está a desenvolver a Xunta, como pode ser a Vía Ártabra ou a penetración do transporte metropolitano, con 7 millóns de viaxeiros e subindo anuais, dos que 1 millón son gratuitos ao ser menores de 21 anos. A reforma das liñas metropolitanas. Necesitamos esa colaboración. Sigo con outras actuacións pendentes por parte do Estado. A estación intermodal. O Goberno anunciou a súa licitación. Por qué? Porque había 48 millóns de euros donde? Nos orzamentos do Partido Popular de 2018. Aínda así, a día de hoxe, segue sen licitarse. A conexión ferroviaria do Porto Exterior. Protocolo asinado en 2018 entre o presidente da Xunta o presidente do Porto de Estados e o ministro, onde Fomento asumía 140 millóns para que non tuvera que afrontar a autoridade portuaria a carga da débeda e para completar, ademais, o que era a conexión de Punta Langosteira a través do ferrocarril. E agora sabemos que non se van a pedir fondos europeos ata o ano 2021. A regeneración da ría. A Xunta sí que fixo os seus deberes na regeneración da ría. E eu podo dicir eu, señor Jorquera, 100 millóns de euros no saneamento integral. Por eso, agora mesmo, o que queda por facer é só o dragado para regenerar esa ría. E gracias a quen se vai a poder facer? Bueno, pois tarde e mal, pero gracias a que a Xunta reorientou, solicitou a Europa reorientar 24 millóns de euros que estaban inicialmente destinados a dar de Santiago. En resumen, había 142 millóns para estes investimentos nos presupostos de 2018. Chegou Sánchez, mandou parar e non se ten licitado ningún euro. A diferencia entre ese orzamento e o proxecto, señor Jorquera, pois 142 millóns menos 0 euros igual a 142 millóns. O segundo punto é o relativo a 3 actuacións que teñen que ver especificamente co Porto. Iniciar os trámites para a condenación da débeda, convocar a Comisión de Seguimento dos convenios 2004 e impulsar a creación dun ente público que garanta a xestión e titularidade pública dos terreos. O terceiro é a inclusión dunha dotación económica para a cidade das TIC. De iso tamén temos falado longo deste pleno. O Estado cobra á universidade un canon superior ao do anterior concesionaria e pola metade do chan. Isto é un escándalo. A Xunta é a única administración que se está a día hoxe a comprometer con fondos orzamentados. No noso escrito incluímos tamén outras reclamacións que afectan a un bo número de coruñeses e galegos, como a adopción de medidas que garantan os 5.000 empregos das empresas electrointensivas. É necesario que o Goberno acepte esas alegacións formuladas en colaboración con traballadores, Goberno de Asturias e Goberno de Cantabria. Lle pedimos a Sánchez que non se leve por diante a nosa industria. Incluímos tamén a petición de que o Goberno abone o IVA de decembro de 2017 ás entidades locais, entre eles a nosa. Non podemos ter un Goberno do Estado moroso, porque, entre outras cousas, con eses 370 millóns de euros de débeda, que se adebeda por parte de Sánchez a nosa comunidade autónoma, pois se poderían afrontar outras cuestións, e vostedes aquí viñeron a falar, que eu pensaba escoitarme outras cousas, pero non pensaba escoitar hoxe outra vez aquilo do que os recortes matan. E, dende logo, de vostede, señor Jorquera, sí que non o
E, por último, a implementación de bonificacións de peaxe para usuarios recorrentes da P9 a asumir por vía orzamentaria as obras de ampliación que se repercuten en novas uvas. Non estamos pedindo nada que non nos corresponda. É o que Sánchez nos debe, porque o goberno de Rajoy deixou varios proxectos listos ou encamiñados, Alfonso Molina, Intermodal, a Ría do Burgo, e o diñeiro orzamentado en 2018. Só pedimos unidade e firmeza. E por iso o que solicitamos é ese respaldo para que a nosa alcaldesa, a de todos, vaya a Madrid coa fortaleza que lle dá o respaldo unánime de toda a corporación, xa que logo esperamos, por iso, contar coa unanimidade de todos os grupos municipais. Unidos conséguese máis que separados, a cidade non entendería o contrario. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Grupo Socialista, señor Laje-Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, gustaríame facer unha precisión e dous comentarios breves ao fío do día no que estamos e da situación na que estamos a celebrar esta sesión plenaria. Quero recordar por que estamos aquí hoxe e é porque hai unha solicitude de pleno extraordinario a través do artigo 46.2, do cal se fala de fixar garantías para a convocatoria dos plenos extraordinarios a pedimento dunha cuarta parte, polo menos, dos concelleiros e concelleiras. Estamos a falar do dereito de participación política, pero tamén dunha decisión que toma un grupo municipal que ten o número suficiente de concelleiros e concelleiras para poder facer a solicitude. E, polo tanto, cabe recordar que é un acto regrado que, en caso de non leválo adiante, pois sería automático. É unha situación de carácter absolutamente excepcional. En canto á oportunidade de manter ou non a petición, non lle corresponde valoralo a este grupo municipal. O que sí quero aproveitar para decir que a responsabilidade coa que se está actuando nos debería levar a todos e a todas a diferenciar o realmente urxente do accesorio. E, polo tanto, penso que no momento en que se produce unha convocatoria desta sesión e a Presidencia adopta as decisións, igual que adoptou outras decisións en torno á propia pandemia e como pode afectar o conxunto dos servicios municipais, debemos todos, entendo eu, ter a maior das responsabilidades e non creo que sexa moi oportuno embarrar o campo con consideracións como as que aquí se teñen feito. Desde logo, creo que é bastante pouco oportuno e creo que retrata a cada quen. Quero agradecer en nome de todo o Goberno municipal a colaboración de todos os grupos políticos e da inmensa maioría das persoas que teñen responsabilidades públicas, tanto nesta corporación como na cidade, porque diante dunha situación excepcional a inmensa maioría diferencia perfectamente o que son o debate político e as diferencias que se poidan producir de outro tipo de consideracións que, desde logo, non entran dentro do que a mí me parece que debe de ser o normal funcionamento en situacións de excepcionalidade. En calquera caso, estamos diante dunha sesión plenaria e, mentras non se adopten outras decisións no marco do Estado ou da Comunidade Autónoma, temos a obriga de responder en base a aquilo que nos conferiron os cidadáns, que é a súa representatividade e a cumprir cos órganos aos que somos convocados. Nese terreo, hoxe nos trae aquí esta petición de pleno extraordinario sobre os investimentos do Estado. Xa houve noutra ocasión outro pleno extraordinario sobre os investimentos da Comunidade Autónoma. Penso que hai unha diferencia sustancial con respecto a ese pleno. E a diferencia sustancial ten que ver co comportamento que ten habitualmente un partido político. Por iso quero comenzar o pleno cunha aclaración. E é que o Partido Popular solicitou esta sesión para pedirlle ao Goberno, según manifestan, que cumpra cos compromisos ca cidade. Pero eu creo que unha cousa é o que dio o Partido Popular e outra ben distinta é o motivo real polo que hoxe temos un pleno ou polo que foi solicitado o pleno. Creo que é bo aclaralo. O Partido Popular intenta, digamos,
con argumentos falaces, ganar algún tipo de ventaxismo electoral, tendo en conta que existía e existe unha convocatoria cando se formula esta proposta, é dicir, non foi allea a esa convocatoria, e viñan aquí pois, a xogar ao póker poñendo a Coruña por tapete. Non? É dicir, a estas alturas ninguén se sorprende porque xa é tradición que veñan a pedir o que non quixeron ou souberon facer. Claro que traballamos para solventar os problemas que deixaron. Moitos deles non son sinxelos, porque se afanaron durante anos en vender inversións como se fosen reais cando non pasaban de ser unha entelequia, sen proxecto, sen orzamento e, sobre todo, sen vontade algunha de leválas a cabo. Claro que traballaremos para resolver o problema da integración dos terreos portuarios, pero hai que preguntarse como é posible que vostedes, que o piden agora, non o fixeron cando tiveron responsabilidades no Concello, na Xunta e no Estado, porque houve un momento en que gobernaban nas tres administracións. Hai unha pregunta que ninguén debe de deixar no aire. Dende o ano 2004, vostedes, cando tiveron responsabilidades de goberno no Concello, na Xunta e no Estado, convocaron a Comisión de Seguimento dos citados acordos do 2004. O mellor é que non se acordaron de facelo, descúbreno moitos anos despois. Durante o seu mandato, quero lembrar que consideraban vostedes imposible a condonación da débeda da Autoridade Portuaria, un asunto que nin formulaban. Antes as débedas decían que habían que pagalas. Agora veñen aquí como abandeirados de todo gratis. A diferencia de vostedes, señor Rodríguez, é que nós xa temos reiterado que non pedimos para a Coruña unha solución que non pase por ter en conta unha actuación en xustiza e, polo tanto, que se produzca o tipo de condonación, sexa parcial ou sexa total, que sea viable e posible. Tiveron vostedes un mandato enteiro na Coruña, con todo ao seu favor, para solventar esta situación, pero máis alá dun túnel non fixeron absolutamente nada. E aínda así, veñen aquí a botar os dardos a ver si cola. Nos defendemos sempre o mesmo, señor Rodríguez. Defendemos sempre que se trate a esta cidade con xustiza e que se trate a cidade como corresponde. Vostedes non fan o mesmo. Vostedes, dependendo de que tipo de pleno se convoque ou dependendo de que tipo de administración sexa a interpelada, dependendo de que cor política teña o goberno que ocupa cada institución, teñen unha atitude ou teñen outra. Poderíamos falar tamén da remodelación de Alfonso Molina, máis do mesmo. Estaba feito con todo pechado no 2014. Botaronlle a culpa no 2015 ao goberno local por non poder poñelo en marcha, pero no verán do ano 16 deron o asunto por zanxado. Era ministra de Fomento daquela Ana Pastor. Decían que estaba todo listo para que chegaran as máquinas. A realidade é que non só non chegaron, sino que vostedes non moveron un só papel. Está ben que lle entren agora as presas, pero a presa por poñer en marcha esa obra ou outras, desde logo, deberían de entrarnos a todos non agora, senón tamén cando temos responsabilidades de goberno. E vostedes ativeron e miraron para outro lado. O que de xustiza para a nosa cidade pedímoslle ao goberno do Estado sin mirar a cor política, poñendo por diante os intereses da Coruña. Por iso, señor Rodríguez, a nosa... Remato, señora alcaldesa. A nosa posición é unha posición favorable ao que hoxe ven ao pleno. É tan favorable que a nosa alcaldesa, quen lidera o goberno desta cidade, xa se ten manifestado con contundencia e con claridade. E o ten feito e traballa arreo precisamente para conseguir desatascar aquilo que vostedes, cando tuveron oportunidade de facelo, non o fixeron. Isto non é de agora, como decía a señora Martínez, isto é desde fai moito tempo. E diríalle que, ademais, hai un bo exemplo. Mire, no ano 2006, xa se falaba da cuarta ronda. Vázquez pide a cuarta ronda para completar a red viaria. Está a hemeroteca que non deixa a ninguén sin retratar. Polo tanto, vostedes chegan tarde, porque para ben ou para mal, o que se fixo e o que se fará, se fará. Gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos a última quenda de 4 minutos para cada grupo. Señora Martínez, por Ciudadanos.
Grazas. Só comentar os últimos 2 puntos do acordo, puntos no que o noso posicionamento con respecto a eles quedou xa claro en anteriores plenos. Apoiamos as reclamacións do borrador do Estatuto das Empresas Electrointensivas para rebaixar o prezo da electricidade e que a nosa industria poida competir en igualdade de condicións con outros países como Alemaña ou o resto de Europa. E, por suposto, que se adopten medidas que garantan os milleiros de postos de emprego en risco nesta comunidade. E sobre o último punto do acordo, sobre a devolución do IBE, dixemos no seu día, nun pasado pleno, nunha moción que nos presentamos, e tamén o PP tamén nesa mesma liña, nos decíamos que acusábamos ao Goberno Central de estar practicando unha apropiación indebida para chantaxear os demais partidos coa fin de sacar adiante os seus presupostos. Agora, onte mesmo, chama a atención un dos anuncios de Pedro Sánchez dentro do paquete de medidas por mor do coronavirus, os 2.800 millóns de euros que acordou transferir ás comunidades autónomas para que destinen máis recursos á sanidade. Trátase, en realidade, dun adianto dos anticipos a conta que reciben mensualmente as autonomías, tal e como establece o sistema de financiación autonómica. O que ven sendo o mismo son os cartos que lle corresponde a cada comunidade. Non se trata de ningún diñeiro extra. Por iso, nós non podemos perdoar eses 2.500 millóns pola liquidación de decembro de 2017. O Ministerio de Facenda ten que devolvernos eses cartos. Non podemos permitir o que consideramos un grave incumprimento do sistema de financiación das autonomías. Nada máis, reiteramos o noso apoio a este acordo e a calquera outro acordo para que se lle dea traslado a este Goberno de España en concreto ou o que teña que estar nese momento do que a nosa cidade se merece. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Sí, señora alcaldesa, creo que é evidente que na intervención dos distintos grupos o debate derivou por outros derrateiros distintos o asunto que figura na orden do día. En ese sentido, quero decir, pois, con toda franqueza, que hai debates que non o entendo. Lamento, se permiten a ironía, ser tan corto de entendederas, pero hai debates que non o entendo. Por que se está celebrando este pleno extraordinario? Porque o Partido Popular o solicitou e, ademais, ten o quórum de concelleiros e de concelleiras para que este pleno extraordinario se sustancie. Solicitou o 9 de marzo, cando xa empezara a crise do coronavirus, e tiña que sustanciarse en 15 días, e creo que nin a persoa máis optimista conta con que en 15 días está resolta a crise do coronavirus. Esa é a realidade, polo tanto, sinceramente, hai debates que non entendo. E isto non é unha crítica ao Partido Popular, non é unha crítica, quero aclaralo, porque o BNG é crítico cando ten que ser crítico, pero non é crítico por deporte, porque non creo que a resposta mellor ante a crise do coronavirus, por moito que esa crise teña que ser a prioridade, non creo que a resposta teña que ser paralizar o funcionamento das institucións. Por lo tanto, sinceramente, así teño que decirlo, hai debates que non entendo. Ben, en segundo lugar, e isto tampouco é unha crítica, o señor Roberto Rodríguez na súa intervención falou moi rápido, entón hai cuestións que non entendín ben, pero sin entrar nunha competencia por repartirse medallas. Miren, Ría do Burgo, ese tema existe na xenda política estatal por empecine do BNG. E por empecine do BNG, ese tema foi obxecto dunha advertencia ao Estado español por parte da Unión Europea para que o Estado español se vexa obrigado a cumplir cos seus deberes. E por empecine do BNG, esa cuestión está no acordo de investidura que suscribimos co señor Pedro Sánchez para que dunha vez se acometa a rexeneración. O señor Roberto Rodríguez deu cifras. Falou moi rápido e non as entendín ben. Voulle dar unha cifra, señor Roberto Rodríguez, porque apelan continuamente os últimos orzamentos do goberno Rajoy. Investimento para Galiza, 936,79 millóns de euros. Sabe cal era o investimento para Galiza no ano 2009, os últimos orzamentos xerais do Estado nos que participou o BNG de maneira decisiva na súa negociación? 20 millóns, máis do duplo. Pero, en calquer caso, recortes
señor Rodríguez, eu o único que dixen, reproduzo textualmente o que dixen, é que frente ás políticas de recortes, creo que a crise do coronavirus revela a importancia de ter un sistema sanitario público potente, eficaz e blindado. Dixen simplemente iso. Non utilicei ningunha outra expresión, ningunhas outras palabras. En ese sentido, quero deixar ben claro que o BNG non vai facer politiquería co coronavirus. Porque non é o momento de criticar o goberno Sánchez por si as medidas son suficientes ou insuficientes ou que criticar o goberno Feijóo. Non é o momento. É o momento de poñerse a disposición, é o momento de colaborar frente a unha situación de emerxencia e iso é o que estamos facendo. Polo tanto, é a única frase que utilicei foi esa, non utilicei outras palabras e a posición do BNG vai ser a que acabo de manifestar e así será. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas a vostede, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Eu si falei de recortes, e non creo que eso sexa facer politiquería. Creo que temos que ser conscientes, hasta mesmo o presidente Macron, que non é precisamente sospeitoso de ser a extrema esquerda, poñía en valor onte o que significa ter un sistema sanitario público de calidade, e hai que comprometerse con iso, cousa que non aconteceu no noso pasado recente. E creo que, ademais de poñerse a disposición e de manter actitudes responsables e leais, tamén hai que procurar non perder o tempo. E insisto, as consecuencias máis alá do ámbito sanitario van ser severas e duradeiras. E convén que todas as administracións nos poñamos a traballar nas respostas máis adecuadas ao tempo que ven. Este é un deses debates nos que agás por parte do BNG, que recorda o seu papel, que non lle nego, non me entenda mal, na reivindicación da recuperación da Ría do Burgo, en xeral se disipan as responsabilidades. Aquí non gobernou ninguén. Os problemas son novos, apareceron antonte, sobre a mesa, e ninguén ten ningunha responsabilidade. Canto tempo hai que temos o problema que temos na Ría do Burgo? E quen gobernou durante ese tempo? Canto tempo hai que temos unha intermodal sen executar? E quen gobernou durante ese tempo? Canto tempo leva a Avenida de Alfonso Molina sen humanizarse e remodelarse? E quen gobernou durante todo ese tempo? Canto tempo levan as conexións ferroviarias da Coruña sen modernizarse mínimamente? Non gobernaba ninguén durante todo ese tempo? E xa o de que non haxa responsables no escándalo da operación portuaria, eu xuraría que os convenios os asinou alguén en 2004. E xuraría que unha parte dos que asinaban están naquela bancada e outros están nesta bancada de aquí. Digo eu que algunha responsabilidade terán de que hoxe, sobre custos a marxe, teñamos un porto exterior sen conexión ferroviaria e uns peiraos interiores hipotecados. Digo eu que algunha responsabilidade haberá. Sen reabrir o debate de por que estamos hoxe aquí, que na súa literalidade non hai efectivamente debate, un pleno, un grupo municipal ten os votos suficientes para convocalo, convócao e nos vimos aquí, debatemos e votamos en conciencia o que pensamos. Pero por que hai un debate sobre a falta de compromiso do Estado coas necesidades da Coruña e por que é preciso, porque nós pensábamos que era preciso, dende hai ben de semanas, que era necesario que este pleno se manifestase de forma unánime para reforzar a posición da cidade. Home, para nós eso non é novo. Durante o pasado mandato, con escaso éxito e con escasas mostras de lealdade por parte dos grupos da oposición, adoitábamos traer este debate aquí todos os anos, porque pensábamos que a corporación no seu conxunto tiña que manifestarse sobre as necesidades da cidade e, se era posible, trasladar unha única voz tanto á Xunta de Galicia como ao Goberno do Estado.
En segundo lugar, porque nestes meses, que xa case vai alá unha cuarta parte deste mandato municipal, vimos síntomas que nos parecían preocupantes. Creo que a burla do Estado no caso da maestranza, o adiamento da conexión ferroviaria de Punta Langosteira, os atrancos que aparecen de repente na intermodal, pois eran toques de atención que necesitaban unha resposta. E, por último, porque vimos constatando que a liña directa coa Moncloa non funciona. Nós non inventamos ese eslogan, Iso foi unha das ofertas electorais de quen agora ten o goberno. A liña directa coa Moncloa. Eu alégrome de que non funcione. Alégrome de que non funcione, porque na nosa cultura política, eso de gobernar a golpe de liña directa é o máis parecido á política clientelar. E nós pensamos que non se goberna así. Non se goberna con liña directa, nin hai que esperar a que gobernen os que son do mesmo partido ca un para atender as cuestións que son obvias e de interese xeral. En fin, remato. Entendo que esta proposta do Partido Popular que non puidemos emendar vai sair adiante con unanimidade. Celebro, fagan valer ese respaldo do Pleno diante do Goberno do Estado. Contan coa nosa lealdade, coa nosa responsabilidade para tomar as decisións que haxa que tomar na xestión inmediata da pandemia do coronavirus. Remato, non perdamos o tempo en preparar unha resposta contundente para as consecuencias sociais desta crise. Desde logo, pola nosa banda non vai quedar. Grazas. Grazas. Por parte do Partido Popular, señor Rodríguez. Ben, señora Martínez, sabemos que o seu partido non está a favor do AVE Galicia, sabemos tamén que non comparten a condenación da veda do Porto, pero tamén sabemos que vostede nestes meses acreditou unha vontade de chegar a acordos en beneficio da cidade da que hoxe dai outra mostra, polo que agradecemos o seu apoio para que tamén o sinta a nosa alcaldesa cando vaya a Madrid a reclamar o que nos pertence. Señores concelleira, concelleiro do BNG, vostedes asinaron un pacto de investidura no que non había algunhas cuestións esenciais para a nosa cidade, do que, por certo, tampouco se cumpriu todavía unha liña. Ademais, eu sigo pasando polo peaxe da P9, querenme cobrar, digo que hai un pacto en Madrid, pero, bueno, me cobran igual. Non vou discutir quen chega tarde a quen fixo antes as reclamaciones. O que sí non podo admitir é que vostede compare a capacidade económica do 2009 co 2011, porque iso é como comparar a velocidade dun pura sangre co cabalo de Fotopaco, que por moito cariño que lle teñamos os coruñeses, sabemos o que era. Non se entendería que vostedes non apoyasen isto, porque lle estamos dando a oportunidade, lle estamos brindando a oportunidade de que vostedes enmenden eses esquecementos nese pacto. Señoras concelleiras e concelleiros da Marea Atlántica, unha mágoa que, ademais de non executar ningún investimento na cidade, cuberta de Riazor aparte, pois vostedes se dedicasen a bloquear a outras administracións. Pero, en todo caso, agradezo tamén o seu apoio a esta moción para que tamén a nosa alcaldesa poda contar con ese respaldo. Señoras e señores concelleiros do PSOE, eu xa expliquei, e non vou volver a entrar, porque se está a celebrar este pleno hoxe, pero a mí me gustaría que quedara ben claro que se onte na Xunta de Voceiros se tivera proposto por calquera un aprazamento, ali quedou claro que ninguén se tería oposto. Polo tanto, nós o convocamos porque non se convocou e quen decide a data non somos nós, pero sí quero deixar claro que non somos os responsables de que nós esteamos hoxe aquí. O que está a pasar hoxe en día coa cidade e co Estado xa ocorreu hai anos con Zapateiro, que nos bloqueou por terra, mar e aire. E tivo que chegar o PP en 2011 no peor da crise e con 430 millóns acabar a terceira rolda, ampliar a pista de Alvedro e o porto exterior con contradique. Vostedes non sempre defenden o mesmo. Eu sei que ese é un mantra que manexan, pero en 2019 vimos como os deputados socialistas galegos e coruñeses votaban a favor dun orzamento que era unha bofetada na cara para Galicia e a cidade, entre eles o número 1 da provincia ás próximas eleccións autonómicas. Sin embargo, nós si votamos aí en contra porque non destinaban nin euro para a cidade e volveríamos a facelo se se repite esa afrenta nos orzamentos do 2020. Para evitar que isto suceda, que é o que pretendemos? Que a alcaldesa poda contar co apoio unánime de todos. E, polo tanto, pois penso que o que tenemos que facer é non ir a Madrid co apoio dun concelleiro de Cidadáns, con 2 do BNG, con 6 de Marea, con 9 do PSOE e con 9 do Partido Popular, senón que debemos ser 27 concelleiros da Corporación da Coruña que exiximos para a nosa cidade e cunha única voz firme e unánime o que o Estado nos debe.
E que lle pedimos? Lle pedimos o que xa estaba nos orzamentos do Estado en 2018, o que tiña que estar xa en execución ou executado, o que Sánchez dá aos demais e non nos dá a nós. Eu recoñezo a valentía do señor Laje para meter nunha mesma intervención Sánchez e hemeroteca. É dicir, iso hai que reconocerlo. Que queremos? Queremos polo menos o mesmo nivel de investimentos nos exercicios 2014 ao 2017 e, por suposto, do 2018, máis o que nos tocaría no 2019 e no 2020. Non parece moito pedir. E a maiores, insisto, penso que é imprescindible ese respaldo unánime polo cal xa agradecemos o voto anticipado polos distintos grupos. E remato. Xa sei, señor Laje, que vostede alude a que vostedes, coa alcaldesa á fronte, reivindican e piden con independencia de acordo de goberno, que apoian todas as mocións e as propostas nas que se exixe algo ao Estado. Eu non podo compartir ese relato, porque, aínda que fora certo, que non o é, non lles está a funcionar. Xa o dixen, con nós, según vostedes, según o señor Jortera, somos os dos Iguana, 430 millóns nos orzamentos de 2014 a 2017, máis 142 nos orzamentos de 2018. Con vostedes, que según nos vende continuamente son os Braveheart do socialismo español, 0 euros. Polo tanto, non chega a levantar a man, non é suficiente. E demóstrollo. Ao rematar estes 2 plenos extraordinarios que vamos a ter, saímos en unha comitiva encabezada pola alcaldesa, por vostede, os 27 concelleiros, os medios de comunicación que nos queiran acompañar, e visitamos a obra que vostede elixa que se teña licitado nos últimos 21 meses por o goberno socialista. Non vamos facer porque as autoridades sanitarias saben que están a recomendar evitar desplazamentos innecesarios e este sería un desplazamento total e absolutamente inútil. Remato. Vímonos na obriga de coller esta bandeira, de reclamar a celebración deste pleno e reivindicar que todos xuntos reclamemos o que se nos deben. Os coruñeses non somos... Rematou xa, señor Rodríguez. Levou dos avisos e teñen que rematar o segundo aviso cando soa 2 veces a campana. Señor Laje, turno para o Partido Socialista. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, penso que se confundeu de apelido. Cando lle falei da hemeroteca, faláballe do Goberno Municipal da Coruña, 21 de xaneiro do ano 2006. O digo porque vostedes traen aquí unha serie de reivindicacións. A verdade é que escoitareis a vostedes falar da cuarta rolda, por exemplo. En fin, ten o seu aquel, que non é unha cousa só de agora. Que é certo que en outubro do ano pasado foi a propia alcaldesa Inés Rei e non vostedes quen apostou de novo por materializar este proxecto. Un plan polo que vostedes, cando gobernaron, non fixeron nada máis que anuncialo ao mesmo tempo que o metían na nevera. Nin máis nin menos. Pero non é un plan que inventaran. É unha proposta que existe dende o ano 2006 por parte do Goberno Socialista da Cidade da Coruña. Esta é a hemeroteca. Vostede pode intentar xerar a confusión que queira. Podemos falar da rexeneración da Ría do Burgo, pero foi precisamente o goberno de Pedro Sánchez, señor Rodríguez, quen despois de moitos anos de desinterese por parte do seu partido, puxo unha solución e consignou partidas orzamentarias concretas. Podremos falar tamén da conexión ferroviaria co porto exterior? Sen dúbida ninguna, está moi ben que fagan todas as reivindicacións, pero estaría un pouco millor recordar que dende setembro do ano 2012 Langosteira é porto operativo e imagino que recorda que o señor Rajoy gobernou este país ata o ano 18, unha marxe, penso que máis que considerable, durante a cal non fixeron absolutamente nada para acadar esa conexión. Por poñerlle 2 exemplos, podríalle poñer moitos máis sobre as 17 medidas e investimentos que propoñen aquí, o que xa me parece un pouco de certa burla é falar, por exemplo, da AP9. Sería moi sinxelo que os galegos circularan hoxe de balde por ela se non fora porque vostedes renovaron a concesión con Audasa que vencía no ano 2018 e a renovaron ata o ano 2048. Un bonito tema de comparsa, comprobar como por un lado actúan para que a AP9 sexa de pago e de xestión privada e ao mesmo tempo claman para que sexa gratuita. É dicir, xa sabe vostede aquilo de soplar e sorber ao mesmo tempo. En calquera caso, si lle podría recordar toda unha serie de actuacións en pleno onde se debatiron mocións, por exemplo, no ano 2013, na que se solicitaba ao Estado que se destinara unha partida específica para a rexeneración da Ría do Burgo. Sabe vostede cal foi o único grupo que evitou que prosperara esa moción?
foi o seu. Tamén poderíamos falar da AP9 e das bonificacións para usuarios, como en maio do 2015, tamén neste mesmo pleno, non sei se se recordará, pero daquela o seu partido gobernaba neste Concello, gobernaba en España, sin embargo, consideraron o mesmo que co caso da Ría do Burgo, que non podían estar a favor. Non sei se a vostede isto lle sona de algo. A min o que me parece é que cando se fala con esa contundencia como a que vostede falou, non está de máis mirar un pouco o que teñen feito nos últimos anos. Tamén en maio, pero de 2013, chegou a este pleno outra moción solicitando fondos para a protección e mellora do transporte ferroviario. Hoxe veñen aquí a pedir o tren a Langosteira, a reforma da liña Coruña-Ferrol, todo medidas e propostas que nos compartimos e defendemos. Só hai unha diferencia. Agora vostedes van a votar que sí, e antes votaban que non, porque daquela o asunto, non fai tantos anos, tampouco lles parecía urxente. E así podríamos seguir para completar... Remato, señora alcaldesa, para completar o póker de sinsentidos. Cando en marzo do 2012 pedían neste mesmo salón de plenos que o Goberno de España cumprise cos investimentos comprometidos no plazo correspondente. Se pedía nunha moción. E vostedes votaron que non, daquela non lle parecía que os investimentos se deberan de executar. Por lo tanto, creo que é bo que vayan ratificando, incluso non estaría de máis, cando falan de débedas, para acabar de completar pois esta actuación, que comenzaran por falar cos seus compañeros da Xunta de Galicia e que pagaran o que deben e abonen os máis de 5 millóns que adebedan a Orquesta Sinfónica de Galicia, porque aí se vería a coherencia entre a capacidade de gobernar e a cidade da Coruña. Nada máis e moitas gracias. Imos a votar a favor. Moitas grazas, señor Lajetuñas. Procedemos, por tanto, á votación do asunto único da orde do día deste pleno. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade e remata aquí a sesión deste pleno. Ben, imos facer un receso de 10 minutos antes de comezar o seguinte pleno extraordinario. Vou poñer o contador nas pantallas para que calculemos todos o tempo. Grazas.